A Radio Escolar do Colexio Torre na Illa de Arousa. Ola, son Elisa, a que se ocupa da parte técnica deste programa. Hoxe vamos informarvos os paso cos meus compañeiros. Ola, son Cristina e quería vos informar de que o 16 de febreiro varios clubs de natación e salvamento de Galicia participarán no campeonato galego que se celebrará en Pontevedra, no complexo deportivo Rías do Sur. Dende aquí mandamoslle moitos ánimos ao CNS Vilagarcía, a nosa compañeira Carmen, a nosa técnica Elisa e a min. Tamén lle mandamos moitos abrazos aos entrenadores Sonia e Raúl por facelo posible. Ola, eu son Daniela e quería vos informar que o 25 de xaneiro do 2025 morreu o entrenador Manolo, do Céltiga, moi importante. Deu moitas clases aos alumnos do CEIP Torre Illa. Descansa en paz. Agora vou con algo totalmente diferente. O auditorio da illa acolle unha exposición sobre a inmigración. Foi realizada hai 2 semanas na Escola de Pau e inaugurouse este domingo ás 12. O obradoiro estivo organizando polo Círculo do Silencio Pontevedra e polo muralista Sebas, en colaboración co Concello da Illa. A Asociación Cultural Dorna, o Cineclub Entre Cortiñas e a Asociación Cultural A Casa Branca. No obradoiro participaron máis de 50 persoas entre veciños e visitantes, aportando palabras, frases, poemas, debuxos ou pinturas, dando lugar a un arquivo dunhas 20 pancartas que estarán expostas durante 2 meses no auditorio. O alumnado de quinto fomos hoxe visitalo, aproveitando unha saída a Correos. Moitas grazas a Silvia, a súa compañeira e a Sebas por atendernos tan ben. Ola, eu son Lucía e quero vos decir que mañá é o Día Mundial da Radio porque é o día da creación da Radio das Nacións Unidas que comezou en 1887. Agora vou falar do Dorna. O Dorna mini femenino Lavandería Confianza xoga este sábado en Cambados contra o Xuven ás 12 no Pombal. E por outro lado, o premini mixto Camping Salinas vai ata Vilagarcía para xogar co Sigaltec. O partido é ás 9:30. Ola, son Martina e hoxe vou a falar sobre tenis. Jessica Bouzas, a tenista Vilagarcía, cae ante Sasnovich en Clag. Dende aquí queremos mandarlle ánimos e dicirlle que siga intentando. ¡Ánimo, Jessica! Agora vou vos dicir un dato curioso sobre o mar. En Galicia hai 64 cofradías e solamente se atopan 5 patronas maiores. Ola, son Carmen e quería vos contar a orixe do Día de San Valentín. Celébrase o 14 de febreiro, pasado mañá. Valentín era un sacerdote romano que, desafiando o mandato do emperador Claudio II, continuou casando en secreto aos soldados namorados. Ola, chamoume Marco e hoxe vos vou a falar de cine Entre Cortiñas. Como xa sabedes, Entre Cortiñas dedica o ciclo de febreiro ao cine mexicano. A primeira proxección foi este xoves, día 6, con tempo de lluvia. O xoves día 13 será a quenda de Todo el mundo tiene a alguien menos yo, de Raúl Fuentes. Recordade que todas as proxeccións serán no Auditorio Municipal a partir das 20 horas, con entrada de balde. Bueno, pois isto foi todo. Adeus! Adeus!